Saúdos, señoras e señores, nova cita ca información en Badal Novas, que comenzamos como cada día dándolle a benvida e cos nosos titulares. O colectivo veciñal Carballiño é un colectivo lonxevo na nosa vila que celebra o ano novo este vindeiro sábado no restaurante Derbi. O Potiños abre a tempada 2020 cunha exposición de imaxes en branco e negro de 14 fotógrafos que se amosa no concello. A primeira ruta das tapas deste 2020 está adicada ao cine en 16 locais da vila. Comeza este venres día 10. Pedro Sánchez, secretario xeral do PSOE, logrou este martes por apenas 2 votos de marxen sacar adiante a súa investidura como presidente do goberno no seu terceiro intento persoal e tras obter maioría simple na segunda votación do Congreso dos Deputados. Agora xa ten luz verde para formar con Unidas Podemos o primeiro executivo de coalición do actual período democrático. Espazo Común demanda ao Bloque Nacionalista Galego e ao PSOE que incluyan nos seus acordos melloras na liña periódica Ourense-Santiago. Espazo Común lembra que o partido que vai a gobernar o Estado español é o mesmo que ostenta a alcaldía do Carballiño, sumando a presenza dunha diputada que fai pouco era concelleira nesta corporación local. Por iso o grupo do Concello espera que se produzca o desatascamento de proxectos comprometidos como a ampliación do túnel de Rapariz dos 4 Camiños e noutros máis que hai na lista de pendentes. Para Espazo Común, tampouco é menor a responsabilidade adquirida por o Bloque Nacionalista Galego para defender os intereses de Galicia e sobor de todo da provincia de Ourense. Pero Espazo Común vota de menos o acordo do Bloque Nacionalista Galego PSOE as melloras acordadas en infraestructuras. Así, no apartado que versa sobre a modernización da rede ferroviaria galega, menciona expresamente as liñas Coruña-Ferrol, a Coruña-Lugo, Vigo-Fonteiga Portuguesa, Ourense, Lugo e Ferrol, Xixón, pero ignora totalmente a liña Ourense-Santiago, denuncia Espazo Común. É por todo isto que o grupo Espazo Común pide ao Pleno tomar o acordo que a liña Ourense-Santiago ten que recibir o mesmo tratamento que as mencionadas no texto do acordo, que se remita ao Goberno Central, ao PSOE e ao Bloque Nacionalista Galego o acordo plenario de incluir a liña Ourense-Santiago entre as prioritarias a modernizar. Dar traslado deste acordo para que sexa refrentado polo resto de concellos desta comarca, a Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia. Este vindeiro xoves terá lugar a presentación do 4º programa integrado de emprego no Concello do Carballiño. O programa integrado de emprego do Concello do Carballiño ten o compromiso de inserir laboralmente como mínimo o 40% das persoas do Concello que forman parte del. Para tal fin, conta con 3 itinerarios formativos principais de servizos, sociosanitario e industrial, así como unha formación transversal común con disciplinas como manipulador de alimentos, alfabetización, informática, carretilla e lavadora, etc. Nesta mesma dirección, os profesionais de orientación laboral do Concello farán un seguimento de cada usuario con non menos de 5 accións individuales de asesoramento para a procura de emprego. Do mesmo xeito, o 13 de xaneiro comenzará a formación das 100 persoas usuarias cos primeiros cursos de formación de informática e manipulador de alimentos.
O Programa Integrado de Emprego do Concello do Carballiño terá unha duración de 10 meses e para a súa realización o Concello do Carballiño conta con 3 profesionais de orientación laboral, así como múltiples profesionais docentes punteiros nos seus campos. E a primeira edición da Ruta das Tapas 2020 está adicada ao cine en 16 locales da nosa vila. 16 locales da vila participarán na nova Ruta das Tapas adicadas este mes de xaneiro ás películas. Hoxe era presentado no Bar Plaza e Café Caserío nunha ruta que patrocina o Concello, a Hostalaría e o Centro Comercial Aberto e tamén Pazo Tizón. Manuel Dacal, edil de Comercio, presentaba esta nova ruta adicada ao cine, que será este venres, día 10 e o próximo 17. Bueno, bons días a todos e a todas. Gracias por estar aquí nesta presentación, que verdadeiramente é unha presentación de película, nunca mellor dito, donde estes 16 locales nesta nova edición nos fan unhas tapas, unhas auténticas virguerías, onde a imaginación tamén é importante, porque, como ben dixen antes, vai referida a temas de película, non? Pero depois a cada local nos irá explicando que se compón cada unha, de que película se trata. Bueno, dicir que en esta xornada vamos a hacer un sorteo dun fin de semana en un spa en Sanxenxo. Bueno, pois animar a todos os veciños e veciñas de Carballiño e da provincia, todos aqueles que se acerquen, pois este fin de semana, día 10 e o próximo 17, decir que retrasamos un poquinho a xornada por haber sido Reyes. Bueno, foi unha data un poquinho complicada, entonces pois por eso se retrasou. Agradecerlle, como non, unha vez máis a Pazo Tizón, a CCA, a todos os locales que compoñen a ruta, que unha vez máis pois isto vai collendo máis prestigio. Noelia Mares, xerente do Centro Comercial Aberto, tamén presentaba esta Ruta das Tapas. Bueno, pois pola miña banda, como sempre, é un placer desde a Asociación Carballiño Centro Comercial Aberto colaborar nestas iniciativas. Comezamos o ano, sabemos que con forza, vemos que estes días pois tivemos moita información, non? De días de película, cos Globos de Oro, que mellor que pois os nosos compañeiros de hostelería pois tamén facer unha, bueno, pequena homenaxe, non? Ao cine. Creo que hai películas moi diversas e polo que vemos menús tamén moi diferentes. Entón, nada, animar a todos a que visiten o Carballiño, que sempre estamos propoñendo cousas novas, innovando un pouquiño. Nada, como xa sabedes, eu sempre lembro a aplicación, a app que damos de tapas, que aí podedes ver este venres, pois que película queredes disfrutar e saborear. E nada, un placer como sempre para o Centro Comercial Aberto. Nada, feliz ano a todos e esperemos empecémolo con forza. Gracias. Pois vemos algunhas imaxes destas propostas para esta vindeira Ruta das Tapas. La tapa viene de la película Mamma Mia, qué plato, y se llama moussaka. Lleva carne, está con carne picada, patata berenjana y tomate y queso. Pois a nosa referencia neste caso é a película Entre Tapas, Entre Copas. E o que quixemos facer foi unha alegoría, unha tarde de copas, de viño e queixo cun aspecto bastante campestre. A nosa tapa basase nunha tosta con pluma ibérica e logo diferentes texturas de queixo e de viño. Fuchela nesta ocasión presenta un arroz de mariscos presentados nun barco simulando Titanic. El caserío presenta de la película Blade Runner una pasta china que es knotless con setas y carne de ternera. La dama y el vagabundo, albóndigas con espaguetis. Roraima presenta, dedicada a la película Lluvia de albóndigas con espagueti. Don Paco presenta costilla de la película Gran Buffet con
Puré de patata e guindilla. Bueno, Casa Pituxo nesta ocasión presenta sushi de la película Kill Bill. Parrillada San Andrés presenta hamburguesa Big Kahuna da película Pulp Fiction. Estate Quieto presenta perrito caliente americano de la película La fiesta de las salchichas. E seguimos co centro comercial aberto porque estivo na nosa canle Julián Garriga, donde anunciou a súa retirada nas próximas e vindeiras eleccións. Pero máis que por cansancio, de verdade, porque creo que 8 anos ao frente dunha organización deste tipo creo que é suficiente. Eleccións tiña que haber hai 4 anos, non as houbo porque, bueno, non había candidatos, sondeouse porque é a obligación da directiva de plantealo, non? Entonces decidimos seguir os mismos, houve algún cambio. Pero ahora porque sería unha mágoa, non, que se deixara. Claro, que non aparezca nadie, hombre, esperemos que sí, porque senón nos obligaría a facer algo e seguir aínda que intercambiando puestos ou algo, pero eu creo que no Carballiño hai moito comerciante novo, con moitas ideas, que aínda seguindo unha continuidade como seguimos nós no seu día de Manolo Celta e o seu equipo, podes facer cousas diferentes. A veces unha mesma idea exposta ou levada a cabo por outras persoas pode cambiar totalmente. Entón, despois de 8 anos é totalmente necesario que entre xente nova, insisto, para seguir un pouco na mesma línea, porque o CCA ten que funcionar así, pero porque non tamén ideas novas. O colectivo veciñal O Carballiño é un colectivo lonxevo na nosa vila que celebra o Ano Novo este vindeiro sábado no restaurante Derby. Como cada ano, o colectivo celebra o Ano Novo cos seus simpatizantes e socios, un colectivo que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas do Carballiño. Unha comida de Ano Novo que é un referente dentro das asociacións veciñais, unhas asociacións que desapareceron cos anos, pero isto non foi o caso do colectivo veciñal do Carballiño, que traballa arreo para defender os intereses dos veciños da vila dende fai xa 22 anos. E o portavoz, o voceiro do colectivo veciñal O Carballiño, Gonzalo Rodríguez Conde, falounos das reivindicacións dos veciños do barrio de Flores. E levamos tempo con unha serie de reivindicacións. Eu personalmente falei co alcalde, bueno, unha ruptura enorme que hai no barrio de Flores, e non estamos falando dunha calle calquera, que estamos falando da calle principal que vai xa a fonte, con un socavón tremendo, e botou 2 meses sin señalizar na propia curva. Non pasou nada porque Dios non quixo. Despois de tantas demandas veciñales, se lle puxeron unhas planchas, como 5 ou 6 planchas de ferro, donde é lamentable que veciños vayan todos os días ao Concello dicirlle que non poden descansar nin dormir nas súas casas porque en cuanto pasan os coches aquilo é un ruído tremendo e non se lle atende a demanda destes veciños. Non entendemos como despois de 3 meses que ese socavón leva ali, despois de nós haber falado co alcalde fai 2 meses e medio, que sí, que se iba a fer palmes, aquí todo é palmes. Entonces, tramitimos unha demanda máis, xa faguemos pública, dos nosos veciños, por favor, que arreglen eso. Sabemos que non estamos en campaña electoral. Seguramente, se estuéramos en campaña electoral, estaría eso máis que arranxado, pero ao mesmo tempo temos que mirar tamén polo descanso dos veciños, que de noite e de día é un tremendo, un trun, todos son chapas e o socavón ali está, non? E ese é nadie nos pode criticar de que estamos, porque lle dimos tempo, levamos 3 meses, falamos co alcalde.
Camilo Prado, vicepresidente da asociación, falounos deste xantar do Ano Novo no restaurante Derby. Entonces eu, desde aquí, quería fazer unha chamada a todos os socios. Todos os socios é que a xente que queira vir á comida, pois non ten máis que falar con nós, facerse socia, e nos aceptamos a todos, non? Entonces esperemos que a xente acuda, como todos os anos, para pasalo ben. Anco Reis non trouxeron alá... Este ano os reis foron un pouco exquisitos. Pero bueno, de todas maneiras, nós seguimos sen dormirmos, ogallá disfrutemos como todos os anos. E lembrarlles a todos os interesados a asistir a este xantar no restaurante Derby do colectivo veciñal que para recoller os tickets teñen que ir á cafetería Nailan en horario de 10:30 da mañá a 11:30. O grupo de goberno de San Amaro visitou estes días o monasterio dos budistas no concello de San Amaro. O alcalde Rubén Gómez, xunto con membros do grupo de goberno, visitaron este pasado domingo o monasterio budista en Ventoselo. Dende o grupo de goberno de San Amaro agradecen a excelente acollida que tuveron durante a visita realizada ás instalacións, onde coñeceron en primeira persoa o venerable Western Tainting, polo que foron recibidos cunha calurosa benvida. O alcalde e os concelleiros, dirixidos polos propios monxes, coñeceron os terreos onde se vai construir un templo formal para 500 persoas, unha biblioteca con colección de textos de todas as relixións e filosofías, unha gompa, sala de meditación, unha estupa, edificio adicado ao culto, salas de retiro e dormitorios. O alcalde, o socialista Rubén Gómez, salienta que o proxecto é de máis envergadura realizado no noso concello, con un investimento de máis de 1,5 millóns de euros. San Amaro xa é un referente por contar con este monasterio budista, un dos máis importantes de España e de Europa. Esta inversión será un novo revulsivo para atraer visitantes ao noso concello. E o músico carballiñés Alfonso Medela prepara o seu terceiro disco en solitario que xa representará en directo. O músico carballiñés Alfonso Medela, pianista, compositor e arreglista, estivo na nosa canle, onde falou dos seus proxectos personais, así como do estado do Conservatorio do Carballiño, onde imparte clases dende fai anos. Medela é titulado superior en piano clásico e titulado superior en jazz, música moderna por a Escola Superior de Música de Cataluña. É un habitual no Café Latino de Ourense, referente do jazz en Galicia, tocando con diferentes músicos cada día. Nesta entrevista que poden ver íntegra na nosa canle de televisión, falounos de varios temas e proxectos personais como o seu terceiro disco en solitario. Bueno, pois tiña un proxecto para gravar o seguinte disco, o terceiro disco, bueno, meu, todo con composicións propias e arranxos propios, pero, aparte de que é un proxecto bastante ambicioso que xa o estreamos no auditorio de Ourense, no auditorio aquí do Carballiño, e en varios auditorios a nivel galego, salas de concertos e tal, estaba todo moi ben cubicado, pero os músicos teñense que buscar a vida, e xusto é unha banda de 9 músicos do millorciño que hai, e un está en Holanda, outro foi gravar a Estados Unidos e non sei que, outro, e entonces eu quería gravar con esos, outro está en Madrid, por exemplo, Tom Risco ahora está en Madrid tocando con Jorge Pardo, e entonces non quero tocar con outros, entonces o día que
teñamos para xuntarnos e programar unha grabación todos os que queríamos e creíamos nese proxecto. A élite, non? Sí, eso, entonces, e aparte se rodou en directo, entonces eso grábase, pero con solidez e con peso. Non digo que outros músicos non o poden facer, pero requeriría de volver a rodalo, porque eso o traballo foi arduo, non eran temas fáciles. Tamén nos falou Alfonso Medela do estado do Conservatorio do Carballiño, onde o mestro dá clases fai moitos anos xa. E como en todas as institucións públicas, pois hai prioridades, e unha delas debería de ser algo que teña que ver coa cultura. É a única cousa, culturalmente, sí, bueno, hai danza, evidentemente, hai teatro, hai tal, pero isto é un conservatorio profesional que se equipara o título ao conservatorio, por exemplo, de Ourense. A única diferencia é que hai menos profesorado, as instalacións son máis pequenas, pero aquí expídese o mesmo título, e de aquí moita xente do Carballiño, empezando por min xa, pero pues, Daniel Pereira, quero dicir, Óscar Paniagua, que é alumno meu, bueno, de Juan Antonio, vai facer agora a prova de acceso superior, creo que entra con garantía e é unha prova durísima que se tuvera que preparar e hai que estudiar. Bueno, de aquí saliu Cristian Casas. Quero dicir, un montón de xente está vivindo a conta da música gracias ao Conservatorio do Carballiño. É moi duro, non podes pretender que todos acaben o profesional, porque ou vas moi ben no colexio e ter moi claro isto, ou é prácticamente imposible que des, porque non hai tempo material, porque sales é como sair do instituto, coa carga e o peso que ten todo o que conleva os exámenes de instituto e as horas dali, e entras noutro instituto. Para tocar o instrumento fanche falta horas, para as outras asignaturas e exámenes fanche falta horas, se son asignaturas prácticas como música de cámara, armonía, orquesta e tal, eso vai a parte do instrumento, entón xa non son as horas que pasas no conservatorio, que ao chegar a casa tens que seguir estudiando todo, e eso hai moi poucos que consigan aguantar o tirón, pero eso non quere decir que o conservatorio funcione mal, ni moito menos. O que pasa que a porcentaxe de alumnado que pode acabar, evidentemente non é o mesmo 600 alumnos que hai nun conservatorio como o de Ourense, ou 500 e pico, que eu vou, por exemplo, a impartir ali cursos ao profesorado, e eles non teñen, quero decir, medo de perder alumnado, no sentido de que, non porque aquí se teña, pero é que ali hai cola, entonces claro, ti podes elixir, quero dicir, a xente vai chegar máis lexos, porque por porcentaje de alumnado... Cal é o porcentaje do alumnado aquí no conservatorio? Pois non o sei, porque ahora mesmo non estou de jefe de estudios, pero bueno, me imagino que rondarán sobre os 100 e pico, así, calculo, o mellor estou metendo a pata. E a Asociación Fotográfica O Potiños abre a tempada 2020 cunha exposición de imaxes en branco e negro. 14 fotógrafos que se amosa no Concello. Tras a celebración do Arenteiro Fotográfico que ocupou a programación da Asociación Fotográfica O Potiños durante o último trimestre do pasado ano, esta entidade cultural comeza unha nova tempada amosando no Concello unha serie de fotografías en blanco e negro de 14 fotógrafos, cuyo título é Os negativos en blanco e negro. Trátase dunha mostra coa que os integrantes do colectivo carballiñés queren contribuir ao fascinante mundo da fotografía en branco e negro, según o particular punto de vista de cada un dos que participan nesta exposición. E a previsión meteorolóxica para a vindeira xornada do xoves será de ceos cubertos con choivas que terán carácter aillado e ocasional, abríndose claros de xeito progresivo. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas quedarán sen cambios significativos. Lembrarlles a todos vostedes que se precisan de ir á farmaza de Garda, que sepan que será a de José Carlos Díez na rúa Otero Pedrallo.
Ata aquí o tempo de información, agradecerlle como sempre pola súa confianza, pedirlle moita precaución nas estradas e que seguimos contando con todos vostedes mañán. Moitísimas gracias.